Os cartéis foron colocados entre a noite do mércores e a mañá do xoves. Este pode verse na ponte do polígono Lalín 2000 de Lalín. Compara o responsable da firma Industrias González co alcalde Xosé Crespo. O que apareceu na estrada de Brántega en dirección a Palio pide que o empresario pague o que debe. Os cartéis foron colocados horas despois da última xuntanza mantida entre a firma e os sindicatos para tratar de negociar o despido de 57 dos 82 traballadores. Existe malestar entre estes últimos porque a empresa non lle remunera as indemnizacións que consideran xustas. Entre mentres, Industrias González xa non esconde que irá a concurso de acreedores, por el os traballadores anuncian unha nova manifestación o vindeiro xoves.